Aló por abril de 2022, a xestora cultural Arte Viva preparou un mercado polo Día do Libro e a Rosa e dixo ás artesás estaría ben que houvese produtos de literatura. E eu, en exageradas, tiña uns saquiños que mercara que eran perfectos para guardar libros. E ela, que estaba estudando filoloxía galego-portuguesa, tivo esta idea. Hoxe ensínovos parte da colección de capas rosalianas. Antes de nada, por se non me coñecedes, Exageradas é un proxecto de artesanía reivindicativa, artivismo e activismo. Podedes atoparme en calquera rede social prácticamente, penso que as teño todas, con este mesmo nome. Imos aló. Como vos comento, este deseño naceu, creo que por abril de 2022. Daquela, non é a primeira vez que o fago. Alén desa pequena primeira tirada, houbo tamén pedidos personalizados, que agora mesmo non teño abertos, e algunha outra tirada pola miña banda. Dame cousa dicirlle colección ou dicirlle tirada porque creo que non o sinto tan así, mas ao velo todo xunto, penso que vou dicir simplemente colección e xa está. Vou pasar a ensinar os produtos, mas se en algún momento vos interesa, e tamén se non vos interesa, creo que vou facer como unha precuela. Outro vídeo que sería como unha segunda parte deste vídeo, máis ensinando os produtos que fixera antes, porque creo que son moi bonitos, a min gustame moito, e ademais teño o problema de que se ensino esta parte e non ensino anterior, fico un pouco como incómoda. Entón esa é a miña intención. Farase, non se fará, dependendo de que me custe a min isto de estar en YouTube. E xa, última aclaración, en plan, derradeira. Antes de seguir, hai un vídeo, espero que xusto anterior a este, un vídeo no que falo dos 6 anos de Exagerada, no que moi enleadamente falo un pouco do proxecto, de por que estou aquí en YouTube despois de 2 anos ou así querendo estar por aquí, e algunha cousiña máis que vos pode interesar se gostades deste vídeo. Entón, imos aló. Neste caso hai, creo que 5. Xusto. Creo que teño aquí comigo 5 tipos de produto diferentes. De novo, palabra produto non a miña favorita, que ímos facer. Vou comezar coas bolsas porque xa estades vendo un pequeno spoiler. Non vou coller esta antes de nada. Houbo bolsas de diferentes materiais e de diferentes tamaños para este deseño, mas as que teño agora son deste tamaño de aquí, que é 25 por 35, están pintadas por unha cara e así é como se ve de preto. Irei vos pondo fotos en pantalla probablemente tamén, mas non me vou comprometer a moito, que é moita edición que facer. Para o deseño inspireime nas primeiras páxinas de Follas Novas e de Cantares Gallegos, facendo algunha pequena modificación, non o título que lle deu a autora, mas si, por exemplo, no canto de por aquí versos en gallego, puxen versos en galego, podería dicir entón que están baseadas na realidade. Isto, baseadas en páxinas orixinais dos libros. Esta xa vistes, entendo que non tedes moito máis que ollar. Temos unhas cantas, son 23 produtos en total, entón imos seguir. Que, por certo, 23 produtos que saquei, non sei se chegue, non recordo agora mesmo se saquei o día 23 de febreiro, mas que coincidencias, 23 de febreiro, para que non o saiba, é o día de Rosalía de Castro. Como xa vos comento no vídeo anterior, non costumo sacar produtos en datas sinaladas. O mes de orgullo procuro non sacar cousas con bandeiras LGTBIQ+, prefiro facelo o resto do ano e non incitar o consumismo. Mas desta vez cadrou moi así e realmente chulo, foi chulo. E seguimos. Outra de Follas Novas é esta de aquí, en marrón. Gosto moito desta cor, gosto moito das cores en xeral dos fondos. E normalmente as de Follas Novas son máis azuladas verdosas, creo que porque así foi a orixinal, e as de Cantares son máis tirando a vermellos, granates, mas non sempre se cumpre e xa pasamos por moitas cores. Non preocuparse que as iredes vendo todas porque a miña intención é ensinárvolas todas, porque senón non fico tranquila. E revisarei toda a miña galería para ensinárvolas todas. Entón temos esta marrón, esta azul clariño tamén de Follas Novas, verde de Follas Novas, e pasamos ás de Cantares. Azul, vermello, os próximos produtos son máis dinámicos. E verde, esta vou aproveitar para ensinarvos como queda. Así como se ve, este é o tamaño no meu corpo. E despois, que paga? Co que gosteu de sobreexplicarme. Todas esas estaban feitas de antes, non son algo que fixera agora. Agora fixen novos vídeos e novas fotos e novas historias con información para todo o que quedaba de antes e para o novo que fixen. Irei vos informando do que é anterior e do que acabo de facer. Despois, tamén de antes está esta saca,
esta que fixera dúas, unha xa se vendeu, que é diferente, como vedes, ten máis gramaxe e ademais ten fondo. A base é de 10 centímetros, aquí ten 20 e de alto 30. Esta ten así un toque de cor por detrás e imos cun produto diferente. Tamén a anterior. Desta tamén había dúas. Vendeuse a de follas novas e queda esta caixa tipo libro de Cantares Gallegos. Vedes as vetas da madeira cando lle dá a luz, mais parece un libro. Puxenlle aquí a data de publicación no lomo. E na parte de atrás esta sí que ten o deseño pintado cos bordes. Esta é a parte de diante para que a vexades ben, e este é o interior, que tamén está rematado e pintado. E este é o tamaño, é un bo tamaño de caixa. E na estantería penso que queda moi chulo. Teño pendente de facerme unha para min e aínda non sei moi ben en que cor me apetece. Por certo, que non me lo dixen, tedes máis info de tamaños e de prezos nas historias destacadas de Instagram. O destaque chamase listo para enviar. Aí vai estar todo o que estea listo para enviar. Sinto que esquezo algo, mas xa voltará. Imos con láminas. Son láminas de tea, é o produto máis barato, porque é o que menos me custa a min. Quería dicir que todos estes produtos teñen polo menos unha hora de traballo. E hai outros que teñen o dobre ou máis. Entón, simplemente tamén para que saibades. As láminas tiña esta feita que vale un pouquiño menos porque non entendo moi ben por que non fixen ben o tamaño A5. Creo que era iso que estaba esquecendo. As láminas que vou ensinar son tamaño A5. Entón, esta de Cantares, que como vedes incumpre a non norma de vermello para Cantares, é un pouquiño de nada máis pequena, non entendo moi ben por qué, entón puxen a máis barata. Todo, por se non quedaba claro, está pintado a man. Está feito en algodón orgánico e está fabricado no Estado cunhas condicións laborais dignas. Esa era a que tiña feita. Entón, para completar, fixen outra de follas novas. Que pasou? Que realmente, cando me puxen pintar, fixen, sen querer, outra de Cantares Gallegos. En que desembocou todo isto? En que fixera 3 máis, para que houvese 4. Dúas e dúas. Esta é a outra de Cantares. Podela por en marcos, podela por nun corcho. E estas son as dúas de follas novas. A primeira... Non sei se van a apreciar ben as cores, porque ás veces nas fotos cambia un pouquiño. E esta é a segunda de follas novas. A cara seria que vos estou pondo ao lado disto. Non vos quero meter medo tampouco. Vou deixar para o final as miñas xoiñas. Ai, resulta que mentín, porque hai 6 tipos de produtos. Hai un tempiño fixera esta carteira. Moi chula. Podedela pechar. O que si fixen desta vez foi pintarlle este lado, porque gosto máis. E ensino vos como se pecha. Así, así e así. Así como se ve por un lado, así polo outro. Intentei que cadrara o principal aquí. E este é o tamaño. Creo que é 13 por 21. Seguimos. Disto como das bolsas, agora mesmo xa hai pezas vendidas. O que... Este era o que non recordaba. O que ides ver nos destaques é o que quede para cando estea subido este vídeo. Hai varias destas, como vos comento, e varias sacas que xa están vendidas e, de facto, vou preparar agora os paquetes. Imos cos pequeniños. Temos este. Deixo vos fotos agora de como quedan con libros dentro, vale? Porque senón non vou acabar na vida e teño case todos os libros que utilicei para as fotos aquí, debaixo do móvil para facer altura. Este é para, tipo, libro electrónico ou libros de peto. O tamaño creo que é 15 por 20. Mas isto podelo consultar moi ben nas historias. Pecha así, evidentemente cando ten libros pecha menos que isto. Entón este de follas novas, e pequeniño de Cantares Gallegos témolo en tea de saco, este xa está vendido. Tamaño igual. Temos este de Cantares Gallegos, e ides ver un moi parecido de follas novas, porque por primeira vez fixen as letras no canto de en branco ou case branco, fixenas en escuro. É un gris que está a un xeito como matizado con cores similares ao do fondo. Non quería que chocara moitísimo. Gosto moito. Ai, non me las estou ensinando para atrás, agora vou. Esta, como vos digo, é de Cantares, tamaño mediano, que se non me equivoco son 18 por 25. Ensino vos as outras dúas por detrás, desculpade. Ui. Ui. É por se me dá preguiza engadir efectos de son ou algo.
De tamaño mediano, de follas novas, temos en tea de saco, unas alternando. Esta é moi bonita, ten unha cor moi bonita tamén. E despois, en tamaño grande, que se non me equivoco é de 20 por 30, por exemplo, a que teño eu, vou vos ensinar de facto a miña. A miña pobre, xera ya así a bandeira vi por detrás, a miña pobre está xa un pouco de moito trote, pero xa vedes que se conserva. Voulle quitar todo o que ten algunha libreta e varios libros. Non os vou quitar de todo, dame preguiza, pero mira aquí vedes. De tamaño grande, de uns 20 por 30, como vos comento, esta é a única grande que hai dispoñível, que xa se vendeu, entón non está dispoñível, de follas novas. Ten a letra escura como esta de Cantares mediana, e así como se ve polo outro lado. Estou moi contenta con como quedaron. Ai, e xa estamos. Hai uns meses tiven unha idea que implicaba coser. Esta idea aínda non saiu, aínda non a fixen realidade como tal. Desa idea saíron uns penduráveis que fixen, que vos ensinarei noutro vídeo, máis para que vexades, non? Cosidos. E despois, non sei moi ben se está relacionado ou non, mas tiven outra idea que implicaba coser a man, que non o dixen, non sei se é relevante, mas que era facer marcapáxinas de tea. ¡Ah! Moi forte, non? Dime que é forte. É forte. Hai 4. Hai 4, porque ia facer 3 e a miña intención era quedar con un, mas non sei con cal. Estes siguen todos dispoñíveis e eu entendo por qué. Son as pezas máis caras e as máis pequenas. Son tamaño A6. Diredes vos, tamaño A6, un marcapáxinas parece grande. Está comprobadísimo que neste libro de peto que está sustentando a vosa ollada, que entra. Quero dicir, nun libro de peto, entra. A máis vese, moi bonito. Vou ver se vos poño fotos. En plan, gosto moito de como se ve polo lateral. Se é un libro pequeno, xa se ve. Se é un libro grande, podelo arrimar, porque é moi chulo. Como vos los ensino? Vale, explico vos. Quería que tiveran as dúas capas, unha por un lado, outra polo outro, e que estiveran cosidos un pouco como libros maquetados a man. Esa era a miña intención. Vou vos ensinar primeiro. Vale. Este é o primeiro. Ai, son bonísimos. Non vos parece bonísimo, sobre todo despois de velo en grande? É que é buquísimo. Antes de nada, unha cousa que quero mudar para a próxima vez é pintar unha capa neste sentido e a outra no outro. Para que, cando estemos ollando de follas novas, vexamos o remate do libro por este lado, mas que cando esteamos vendo de Cantares, que tamén sexa por este lado, e non ao contrario. Iso, tomo nota para a próxima vez. Nestes marcapáxinas demorei máis de 2 horas en cada un, probablemente 3. O prezo, digo, bueno, en plan, son 18 euros, son caros, en plan, eu probablemente tampouco podería pagar 18 euros por marcapáxinas, mas isto é o mínimo que valen. E menos por 2 motivos, un porque quero ser accesível, aínda que vaya tendo desde logo algo menos, porque non me podo explotar deste xeito, porque 3 horas de traballo ou 2 horas e media de traballo son só de pintar e de coser. E despois, por iso que vos digo, pois, habería cousas que mudaría, melloraría a puntada, estou niso aprendendo tamén. Entón, por iso, custan así. Entendo de novo que para un marcapáxinas é caro e entendo que probablemente non se vayan vender moito. Está ok, impórtame e non me importa ao mesmo tempo. Para min son pequenas xoiñas. Son moi bonitos. Encántame, e creo que non está mal que o diga eu. Xa o comentei por Instagram, fun eu quen lle dedicou o tempo e o cariño a facelos e quen tivera a idea daquela. Para min son xoiñas. Vou los ir ensinando todos. Este ves así polo lado de follas novas e así polo lado de Cantares. Vale, e as cores son rosa, que non sei se se ve rosa, e verde botella ou algo así. Ten puntada tamén por aquí, máis de branquiña. E despois teñen unha puntada agochada. Aquí no medio, mirade. Aproveitei as decoracións do medio da páxina e fixenas para que coincidiran a hora de dobrar
porque eu particularmente non gosto do rozar das teas. Non sei se dixen xa neste vídeo, se foi no anterior. Non gosto do rozar das teas, provócame unha sensación desagradável, entón quixen agochar por aquí algunha puntada para que non se movera, e non se moven as teas e estou contenta por iso. Vedes, está por aí, non sei se podedes ver, deste lado mellor sí, creo que sí que se ve. Entón iso vai en todas, por suposto. Este é un tipo de puntada, noutras veces outro tipo de puntada que é este de aquí. Ten así como un remates arriba e abaixo para que se vira mellor. E así. Entón este é outro dos marcapáxinas, así como un azulado, un chisquiño verdoso mellor para follas novas. Este granate tirando xa un pouco a morado por Cantares Gallegos. Voltando á puntada primeira, temos este que é azul por un lado de follas novas, e granate, supoño. É difícil describir tantas cores, todas son diferentes, por lado de Cantares. E finalmente temos este con este verde tan bonito de follas novas, e este de Cantares, de novo coa segunda puntada. Son puntadas iguais dúas a dúas. E así como se ven todos xuntos. É que estou... Mira. Son preciosos. A min gustame moitísimo, xa só o facto de telos feito. Gosto moitísimo. Ai. Dá pena separalos. Ai, míralo. Mira. Non quero alongar moito máis este vídeo, máis que chulos, non? Digo, opino. Se polo que sexa como eu non podedes acceder a algo así, hai pezas moito máis asequíveis, como vos comentaba, as láminas. A máis barata de 6, as outras son de 8, e despois os saquiños e tal, depende do tamaño. As sacas son de 15, a pequena con base que de 17, e despois a caixa creo que é máis caro, que se non recordo mal son 20. E esta é a miña... Ai, mira. E esta é a miña mini colección de marcapáxinas. Mira. Todos os Cantares. E todas as follas novas. E xa está, agora sí, vou parar. Obri, se viches este vídeo inteiro. Obri, se non o viches inteiro tamén, mas non vas recibir o meu Obri. Sodes benvidas as que non me coñecíades, e grazas sempre as que me apoiades de antes. Non me veredes moito máis a min con xersei, Isto sentía aquí a coa vibra, aínda que recoñezo que se está sentindo ben. Está quentiño. Inciso do inciso ou postdata da postdata. Estaba xusto a preparar as encomendas, estas dúas van xuntas, esta é unha encomenda dun só produto, e xunto con esta saca vai ir unha sorte de excepción. E con unha compañeira xusto quería un saquiño de Cantares máis grande. E é certo que non estou facendo encomendas personalizadas, e é certo que isto non é algo que poida facer porque realmente non teño tempo, mas deume por dicir que sí. E estou preparando unha máis grande de Cantares que sairá no seguinte vídeo, no que ensine todo o anterior, pois ensinarei isto que estou facendo despois tamén. E aproveito para comentarvos que se algún ano, en algún momento, me di algo así e teño para pintar aquí dispoñível, terei de valorar un pouco no momento, porque, como vos digo, vou moi a tope, vas ser unhas semanas moi a tope, estou non asumindo que probablemente non haxa días de descanso, entón creo que non me podo comprometer a máis. Sairán máis destas, non será a última vez, porque é un deseño de que gosto moito, e do que vos tamén gostades, entón non será a última vez que haxa capas rosalianas. E, no entanto, como vos comentaba, o dispoñível nos destaques listo para enviar. Grazas, agora sí, despídome.